O Centro Partido do Carballiño e o Centro Ourensano de Montevideo, dúas entidades enlleiras na emigración ourensá en Arxentina e Uruguai, recibiron en Bos Aires, de mando presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, o Premio Ourensanía 2018, un galardón que concede a Deputación de Ourense como recoñecemento honorífico a aqueles ourensáns ou persoas vinculadas á provincia que teñen destacado nas súas facetas profesionais, sociais ou intelectuais. E estamos en Ourense, estar en Bos Aires, estar nestas terras, estar rodeado de xente de Ourense que tanto ten contribuído a facer a Arxentina máis grande, saindo da nosa provincia, demostrando a 10.000 kilómetros que se poden facer cousas moi importantes. A palabra acaba de pronunciar, a emoción, sentirse aquí, estar rodeado de tanta xente con un sentimento común, que nos demos de enchamar a Ourensanía e outorgar diante dos nosos paisanos este premio a dúas entidades como o Centro Partido do Carballiño e o Centro Ourensán de Montevideo, pois é un fito importante, vai ser seguro unha xornada inesquecible. No acto celebrado nun abarrotado Centro Galicia da capital bonaerense, coa presenza de centos de emigrantes ourensáns e as súas familias, o presidente do Goberno Provincial destacou que a Ourensanía é unha ambición de seu que os emigrantes ourensáns levan por todo o mundo. Con este galardón, o de maior e máis íntimo significado entre os que concede a Deputación, preténdese honrar a dúas institucións exemplares da diáspora. Que la Diputación se acuerde de dar estos premios, no acá en este año que corresponde aquí, pero que tenga ese hábito, esa regularidad de otorgar un reconocimiento año tras año, es también para valorar muy positivamente. Entre os integrantes da delegación ourensá que viaxou a Arxentina, os alcaldes de varios concellos da provincia donde a emigración tivo e ten un importante peso, como Celanova, San Amaro, Cea ou Carballiño. Desde logo, nós estamos moi agradecidos que a colectividade arxentina. Este ano celebramos o centenario do partido Hijos do Carballiño. Un centenario, para min, dende logo, que se representa este acto e este premio, pois, fundamentalmente, un orgullo porque naqueles anos, cando saíron pa aquí, ali pasábase mal, e a xente de aquí tuvo coraxe, tuvo a fortaleza, tuvo, digamos, o espírito e a grandeza de miras de pensarnos que quedábamos ali. Fixeron escolas, fixeron asilos, aportaron capital e, sobre todo, ilusión. Emocionante estar aquí con nosos emigrantes, poderlle devolver a visita que eles nos fan constantemente aos nosos povos. É un privilexio estar aquí compartindo con eles estes días. E tamén é moi gratificante descubrir en todas as relacións que estamos facendo estes días con eles e con todas as asociacións galegas, descubrir un pouco como desde aquí, desde Bos Aires, mantedes a memoria, as tradicións, a cultura e as raíces galegas. Na súa intervención na clausura do acto, Manuel Baltar puxo o acento na importancia da colectividade ourensá en Arxentina e Uruguai, que alenta unha parte substancial do futuro de Galicia. O evento remataba coa interpretación por parte da Real Banda de Gaitas da obra Ourense no Solpor, composición de Manuel de Dios, declarada himno oficial da provincia pola Deputación de Ourense.